Ano 1914, século XX. O mundo atópase ás portas da Primeira Guerra Mundial, mentres España, nunha situación de crise, especialmente política, sacúdese entre conflitos e continuos roces entre os distintos bandos. Esta situación verase continuada e acentuada e chegará ao clímax ca dictadura de 1923 a 1930 de Primo de Rivera. A partir de aí, proseguirá dende 1931 a 1939 a Segunda República Española, que a partir de 1936 verase enfrontada co movemento sublevado de Franco, ata ser derrotada en 1939, e a partir de aí, ata 1975, Franco e a súa dictadura ocuparán a historia española, seguida tras a súa morte dunha transición a unha democracia cada vez máis cuestionada actualmente. En este ano, 1914, en este contexto, cando nace Xosé María Díaz Castro, natural dos Vilares de Parga, en Guitiriz. Naceu no seo dunha familia labrega, cuns medios económicos un pouco máis elevados aos normais nas familias rurais galegas do momento, o cal facilitoulle o acceso aos libros, pois o seu pai fora tamén un ávido lector. Foi a infancia dun rapaz como a calquera fillo de veciño ou veciña, non? Pero quizáis con unha sensibilidade especial para a natureza que lle provocou esa ansia de expresar, de compartir cos demais a través dos versos, pois, aquilo que ele estaba a vivir, non? A súa feble saúde e a consecuencia que iso tiña nos labores do campo fixo que os seus pais o encamiñasen á vía eclesiástica. É por iso que aos 17 anos ingresou no seminario Santa Catalina de Mondoñedo. E aínda que non se ordenou e abandonou no en 1936 causando discrepancias na familia, exerceu de profesor de ensino medio en Vila García de Arousa, Pontevedra. Destacou que lle gustaba recitar os versos, que lle gustaba declamar. Foi medrando así, xa adolescente, mozo, pois, cando decidí ir para o seminario, xa ve en letras de molde aqueles versos que ele estaba a facer, non? Por outro lado, tamén cursou a carreira de Filosofía e Letras na especialidade de Linguas Modernas. E cando rematou en 1948, unha vez licenciado, marchou a Madrid, onde residiu a maior parte da súa vida. Unha vez en Madrid, alternou a docencia cos seus múltiples traballos, os cales foi desempeñando ao longo dos anos. Por exemplo, traballou como coordinador de traductores para o goberno, no Servizo Segredo incluso. Tamén fixo traballos de traducción para o Consello Superior Científico, co cal entrou en contacto con moitos tecnicismos. E tamén traballou para as principais editoriais do momento. Isto débese a que cunha formación completamente autodidacta, aprendeu case todas as linguas europeas. Isto inclúe as máis prestixiosas como son o inglés ou o francés e as nórdicas como o ruso ou o alemán. Tense constanza de que coñecía ata 17 linguas. Díaz Castro sempre foi e é definido como unha persoa tremendamente tímida, normal e discreta. Isto nace do seu propio carácter e da súa labor para o Servizo Segredo,
o cal exixíalle moita discreción e secretismo. Tanto foi así que a publicación de Nimbos ten tras de sí unha gran presión exercida polos amigos do autor. Destácase del tamén a súa humildade e cariño á terra e á lingua, pois considerábase un emigrante, o cal abandonou a súa terra por motivos laborais e contra a súa vontade. Recordemos que o labor de traductor só era apreciado na capital. Foi unha vida moi atarefada, como el decía, tiña que traballar moito, de feito criou tres fillos, aluguer do piso, unha vida dura, difícil, e logo el sentíase un pouco ata tendito exiliado, non? Un pouco, sobre todo, emigrante. E dicía que era máis galego que outros precisamente por vivir a experiencia da emigración, que para él era un drama que nos perseguía, non? Eso de ser un pobo emigrante. Pero él estaba, que Galicia vai en min, estaba de cote, pois, un pouco pensando, ficando neste país. Díaz Castro, pois, achegábase, por exemplo, á estación de Chamartín de Madrid, a estación norte, buscando algún viaxeiro que viñese daqui, mellor un veciño, pero alguén que falase na lingua, non? El xa era máis feliz, era o seu deporte, o seu lecer. Facía senderismo cara a estación do tren para poder atopar con quen compartir pois o espírito de Galicia. Foi tamén naqueles momentos cando, a pesar da súa timidez, inscribiuse en concursos como, por exemplo, o que se realizou nos Xogos Florais de Betanzos, nos cales, por certo, gañou o premio. Falando da súa obra, Xosé María Díaz Castro amosa as trazas dun poeta paisaxístico, describindo o entorno e os labores rurais típicos de Guitiriz. Teñen especial presenza os sucos realizados co traballo dos bois. Tamén dedicou parte da súa obra á temática existencial, falando da vida, a morte e o paso do tempo. E tamén achegouse ao socialrealismo, amosando a súa preocupación por Galicia e o seu futuro. O único libro que deixou entre unha morea de borradores foi Nimbos, acollido tras a súa publicación de forma notable, chegando a sorprender a Díaz Castro, o cal agardaba pouco éxito para os seus poemas. Os seus poemas inspiraron a un gran número de poetas posteriores, debido ao traballo posto en cada un, a expresividade e a gran carga emocional que emitían. Destacamos de todos estes poemas Penélope, no cal fala dunha Galicia que está dormida, aletargada, da cal, sen embargo, non retira a súa esperanza. Tras unha tranquila senectude, morre en Lugo a finais de 1990, deixando a imaxe dun políglota humilde e tímido, que a pesar de coñecer tantas linguas, só quería empregar o galego para expresarse e pasar pola historia como un autor íntegramente galego. Xosé María Díaz Castro pertence á xeración do 36, na cal están presentes autores como Aquilino Iglesia Algariño ou Celso Emilio Ferreiro, nacidos entre 1910 e 1920, e polo tanto, marcados pola Guerra Civil, na cal, por certo, Díaz Castro actuou como axudante en coidados médicos. Actualmente, e con motivo da súa elección como homenaxeado no Día das Letras Galegas de 2014, investigouse a súa persoa e descubríronse numerosas obras inéditas e outras moitas repartidas por revistas e publicacións. As cales serán recopiladas e publicadas para conmemorar a este autor, ademais de traducir a súa obra Nimbos a varias linguas estranxeiras para que a mensaxe chegue ao maior número de xente posible.
E el quixo ser autor dun único libro en galego. Foi unha decisión, foi a súa voluntade. De feito, deixounos a nós, aquí a Asociación Xermolos, pois unha serie de manuscritos, non? Sin publicar. Todos sabíamos, polos compañeiros de Seminario de Mondoñedo, que el escribir ali, el chamaba de cadernos, dous cadernos, Follas Verdes, Follas ao Aire, datados en 1934 e 1935. Pero realmente, cando nos deixou e fomos recoller a súa obra, tal como a manda que tiñamos, pois ali estaban moi gardadiños pois, na súa mesita de noite. Entón, de perdidos nada, senón máis ben gardados na súa memoria e gardados materialmente. Logo tamén un libro Sombras Radiantes. É un libro en castelán dos últimos poemas que escribío. Logo escribiría tamén algunha revista, como Amencer do Seminario de Mondoñedo, Dorna da Universidade de Santiago, Xermolos desta asociación. Froito un pouco de presións, pois nestes días, nestas semanas, imos coñecer unha obra poesía galega completa, que vai levar nimbos, pero tamén eses dous cadernos dos tempos do seminario, eses poemas posteriores que el foi escribindo. Non imos abandonalo, non? É un poeta que axuda a comprender a vida de cada día, porque lo que fai é ese promocionar e darlle un valor estético extraordinario a vida que facía aquí donde el vivía nesta patria, non? Que é a terra xa para el. Entón, eso penso que é algo que nos convén a todas e a todos, pois ser conscientes, saber agradecer o mundo donde vemos a luz primeira, vai axudarnos a facer camiño e, sobre todo, a valorar que sexamos fillas e fillos de Galicia e que sexamos capaces de traballar por ela como el traballou, non? A través da palabra, pero tamén a través da súa conduta como un cidadán insobornable e un cidadán agradecido cos seus devanceiros e coa fala que el mamou e coa paisaxe na que el se criou. Como el citaba en Nimbos, a beleza feriume para sempre.